la de placas. Ciencia explicada de forma visual y distendida. Este proxecto xurdiu da necesidade de crear materiais didácticos de xeoloxía en galego e seguindo o currículum para poderlos aplicar na aula. E ademais poderlos usar no modelo de aula invertida, o Flipped Classroom. Xeoclip é un proxecto de 17 vídeos para aprender xeoloxía de terceiro e de cuarto da ESO. Falamos da xeoloxía, en particular da tectónica de placas, os esforzos tectónicos, que son conceptos bastante complicados para o noso alumnado, entón por eso decidimos facer un material moi visual, moi didáctico, cun acompañamento gráfico pois que fixera que eles o entendesen pois, mellor. Nos anos 60, Harry Hess, un oficial da Mariña norteamericana, recolleu datos do sonar mentre percorría o Océano Pacífico. A partir deses datos concluiu que a cordia dos océanos se xeran as dorsais oceánicas a partir de material magmático que ascende desde o manto. Tentamos que os temas fosen amenos e tentamos tamén contar cousas que ás veces nas aulas non temos tempo para explicar. Por exemplo, contidos transversais como pode ser a presencia das mulleres, das científicas, na historia. Xacobo e Adela son os creadores do proxecto. Os dous mestres desexaban achegarlle ao alumnado un material didáctico complementario ao tradicional, máis flexible cos tempos e coa metodoloxía de traballo. Non tira por terra todo o demais, non tira todo o resto do traballo tradicional, do traballo de proxectos, do libro, dos deberes de sempre, dos exercicios típicos. É un recurso máis. E ten a enorme vantaxe de que poden velo o vídeo moitas veces, aínda que non estén na clase, se están enfermos, se están ingresados nun hospital, incluso se non están na enseñanza reglada, poden volver a velos. O proxecto permite utilizar o modelo de aula invertida. Primeiro, os rapaces acceden á materia a través dos vídeos e logo traballan os contidos na aula. Xeoclip é unha proposta en galego e inclusiva. Introducimos intérpretes de signos porque é unha necesidade real. Nos somos profesores do ensino público, creemos en que todos os rapaces deben partir das mesmas oportunidades e, polo tanto, aqueles nenos da comunidade xorda non poderían aproveitar estes vídeos. Os vídeos compártense a través de YouTube e máis profesores comezaron a incorporálos ás súas clases. Ciencia en galego, o alcance de todos. Ata pronto. Efectivamente, aburiño. Un pasa por San Clodio e...